tempos cambian e as tradicións vanse adaptando, tanto que o que era impensable hai uns anos, comida para levar na Noiteboa, hoxe é todo un reclamo. Neste local pechaban hai 2 días a lista de encargos e o certo é que teñen a axenda completa. O noso menú é o clásico de toda a vida, un bacalao, o cordeiro, almexas, vieiras e uns langostinos. Bueno, e algunha innovación que é o pastel frío, así a modo de canapé. Pouco máis, basámonos prácticamente no clásico económico. Económico porque por 15 euros ofrece un menú completo para unha persoa, con postre caseiro incluído. Foi algo que lles funcionou moi ben o ano pasado e din que o número de pedidos incrementouse un 30%. Que a xente valora moito máis o seu tempo e non o van a invertir na cociña, ni moito menos. Entonces, para iso, sempre a partir da pandemia valoraron estes servicios que estamos ofrecendo en general moitos locales, nós porque vamos no clásico, pero o que antes era solo de pizzas e hamburguesas, agora xa se estendeu a todo. E entonces a xente intenta disfrutar ao máximo e cociñar, pois que cociñen os profesionales. Hoxe, en moitas casas, vanse servir os pratos que preparou Manuela e o seu equipo, grazas á confianza que se ten gañado día a día. No noso caso, é unha confianza que xa se adquiriu ao largo do ano. Entonces, conocen o produto, bueno, intentamos que sexa un produto de máxima calidade, sempre buscar a relación calidade-prezo. Despois, no meu caso, que pois non utilizo fórmulas extrañas ni nada, só é o que como a mí me gusta, buscolle ese xeito que non teña moita sal, que non teña moita grasa, e entonces a miña clientela valora moito eso.